xa conocía a Fernando e a Víctor e a Juanjo e con los locales anteriores que tiñan. Claro, xa tiñas unha vida nocturna. Xa tiña unha vida nocturna importante. Máis importante. Que me ensinaron o local cando aínda estaban en obras. E nada, Fernando ocupándose da carpintería do local, Suso aínda facendo peses arriba e vindo aquí a poñer isto a andar. Esas foron as primeiras, aínda tiñan aquí unha barra xusto na entrada. O terrazo de abaixo estaba sen montar aínda, non había, estaba o chan de terra, a parte de atrás estaba sen amañar, sen nada. Antes era aquí a cociña arriba, e nós tiñamos abaixo que era o mesón, e aquí era o restaurante a carta. E a terraza, pero e atrás de todo, non sei se había algo de almacén, que creo que sí que había algo de almacén, sí, pero era só eso, non había outra cousa. Para mí foi un descubrimento o vir aquí e coñecer como se xuntaba así a tradición ca modernidade, nos platos, na decoración, no sitio. Porque cando vai ser as escaleiras. E que tiñan a forma esta, bueno, para o tema do ahogando. Que soupemos despois. Claro. Sí. E cheguei e vine isto, feito con, Dios mío, desde o respeto á tradición máis grande da arquitectura. Acolleronme super ben e para min foi a miña familia, seguirá sendo toda a vida. Foi o meu traballo, o traballo da miña vida. É que te chegas por esa porta e sempre vas a topar alguén que che vai dar un bico, que che vai dar un abrazo e que o vai facer non por, ai, mira, por afecto de verdade. Atopar iso e que iso perdure 30 anos, cuidado. É moi satisfactorio cando che entra alguén pola porta que tiñas ganas de ver, que facía tempo que non vías, que non sabías que iba a vir. Sinteste como en familia, e iso non é fácil nun establecimento destas características que leve tanto tempo, se leva tanto tempo, sigue entrando a xente por algo. Eu creo que o trato é fundamental. E pensar que ainda sigue tendo que reservar, porque sempre está a tope, e que non sei, pero sempre che fan un oquiño, sempre hai esa mesa da familia. Exacto. Que é un luxo estar nesa mesa. Porque ao final todos nos sentimos da familia. Sin duda ninguna. Ou nos fan sentir a todos familia. Suso é destas persoas que, bueno, pues non vas a topar a ninguén que falen mal dela, ademais, ao contrario, que eso é difícil, Pero ele lideraba por un equipo tamén, pois están os seus socios, o Víctor Coñazo do Instituto, a Zalo e todo, persoas que pasou por aquí tamén sigue un pouco a súa liña, sabes? Sentía este acollido tanto por él como cando estaba como cando non estaba. E iso é unha diferencia brutal. Sí, pero conseguir eso, que tantos anos cambiando xente, porque ao final todos conocemos a moita xente que pasou por aquí, pero sempre chegas aquí e o cariño da xente que che cuida é sempre o mesmo. Eu sempre que veño a Santiago veño aquí a xantar porque, bueno, tes esa percepción de benestar, de un sitio que te sintes... Ainda que xa non estea a mesa... Xa non está a mesa, eso foi unha pena que a nosa mesa... Bueno, dice, hai unha lenda que dice que tan pronto non nos marchamos da consellería que queimaron a mesa, non sei se é verdade, eso habría que estudiar este caso. Cando entrei viña con a idea de, como moitos sitios, que vas buscando a calidade da comida e se come ben, e se ten un decorado así mínimamente aceptable e tal. Pero bueno, cando entrei xa desde un principio prácticamente, din que xa non era o mesmo que en outros lados, que decir, era a calidade da comida e era o trato coa xente, a socialización, era a calidad e a calidez. Tiña o atractivo de que era, bueno, un lugar onde veías que as relacións que se establecían entre o personal que traballaba no Caseix e entre eles e a clientela pois era diferente, mellor da que se establecía en outros sitios. O bo rollo, non? Sí, o bo rollo. Víamos nós, pero a veces traíamos a ver tamén, así, porque é un sitio que che gusta que le ben posto, porque te gusta a ver. Así de pedra, con paga, dos niveles, que te tendan ben e que marches a gusto, así, non sei. Bueno, o meu para nos entrañable. E ibanse formando amizades, ibanse formando un entramado de comunidade e de familia que... Non sei, eu sempre sentín que este lugar era a miña casa, verdade? Nunca... Paso por diante e se vou con presa non, pero en xeral miro, non? Se hai alguén dentro... Crease unha enerxía moi concreta de casa e de sentirte querido e ben tratado,
Que non é, vai máis alá do de xantar ben, do de cenar ben, Que vai por moito máis suposto. alá deso. É verdade que a xente vamos cambiando, imos tendo outra vida, e é verdade que sigue sendo lugar de encontro cada vez menos con certas persoas, porque vemos menos, pero o máis importante é que ves, e ese sentimento manténse. E podes vir con persoas novas, nós seguimos tendo o sentimento de casa, e esa xente tamén se une a casa da 16. E, pois claro, eu, con todo o grupo que tiña desarmado, acollestesme todos de maravilla, e claro, quedaba como sorprendido, me parecedes todos buenísimos. É dicir, bueno, me parecedes todos bons. Éramos buenísimos. Me parecedes todos moi bons. Entonces, cada un iba conocendo os da casa e me parecíades impresionantes. E chegabas ti despois a última hora, e tomábamos uns viños, joder, amigo borracho. e de repente soltábache unha parrafada dun viño de 5 minutos, casi cada noite abríamos un viño diferente, conocíamos todos os viños da carta, tomábamos todos os platos da carta, e eu dicía, isto é o que ten que ser a hostelería. Estaba como impresionado, a verdad que... É unha cousa que unía moito tamén, que ahora non se fai, é quedar arreglando o mundo, como digo eu ás noites, cenábamos todos xuntos, e sempre, claro, esplayabas, te quedabas con unha cousa, con outra, ao final acabas, mirabas o reloj, as 3 da mañá, e diste, por iso. Bueno, pero eso, bueno, eu acordo xa desde o principio, pero estendeuse bastante no tempo, Sí. E eso era aquí sagrado, Aquí eso de cenar ás 8, 8:30, picabas algo por aquilo e non morrer de fame. Sí. Pero despois facías a cena solo, o sea, a partir da 1 aproximadamente. E aquelas ceas, esas tertulias que tiñamos aquelas aquí, tertulias na mesa 9. Eu non sabía como justificar moitas veces cando chegaba Cando a casa. chegabas a casa ás 7 da mañá. E dicía, pero tanta xente hubo? Xente hubo xente na mesa. Si, eran mesas redondas, ademais. Eran moi boas. Mira que se fixeron amizades aquí. Eu xa estou por moitas veces por aquí. Cando viñera a Puñal, primeiro falárase comigo, pasa que eu tiña un traballo máis ou menos, eu estaba buscando un traballo, pero xa tiña outro traballo mirado, e comentara a Fran. E dixera ele, pois vou probar, que quería cambiar tal, e viñera, e Fran botou aquí 8 anos, 7 ou 8 anos. Yo era el segundo de Zalo y empecé pues en las freidoras, después me fui para la plancha. El segundo, ya no me acordaba eso. El segundo. Y después en el paso me quedaba. A ver, e tú pasaba lo genial na cociña? Si, axudáballe a Elena, axudaba ali a facer croquetas, xogaba con Elena a ser el Michael Caballero, collíamos unhas espátulas e a parte de arriba dunha porta, a tapa da pota, e xogábamos ali, bueno, como se fosen espadas, e tamén se axudaba na cociña, e cando non estaba facendo eso, estaba dormindo. Nas tortillas, na do pulpo, canto pulpo temos limpado, madre mía. Tardei moitos anos en comer o pulpo, porque non era capaz de comer de tanto lavar. Collínlle como asco, ahora volvo a comer. Pero ao mellor 100 kilos ao día se lavaba. Acordas, estas 3 potas, estas as ollas altas. Yo me acuerdo de dejarle a mi hermano las 2 picas enteras llenas de pulpo. Me dejó de hablar una semana. Me dejó de hablar una semana. Hostia, non sei canto se pode cocer ahora de pulpo, pero eu no verán unha media de 50 kilos. O sea, eran... Ao día? Un día, sí. No ano falamos de toneladas, non? Sí. Sí, pero toneladas... Moitas. Bastantes. Sí, eu, joder, unha época comprábamos eso, 7, 8 toneladas xuntas. Claro. Para botar o verán, por exemplo, ao principio de verán. O bacallao tamén foi unha cousa que sempre estivo... Sempre está, de distintas maneiras, pero allo torrado está indo ahora mismo, pero de distintas maneiras sempre está. O entrecotamento da vida, eso non se cambiou. O mogollón de rabo. E que plato vos marcou máis daqui? Rabo estofado. Sí? Sí. A ver, a mí o primeiro que me chamou a atención era as fillas recheas de marisco. Da primeira carta. Depois, acordo, tamén me parecera moi diferente o repolo con langostinos. E o bacalao allo torrado. O bacalao allo torrado teño que mencionar. O repolo con langostinos. Despois meteronse platos como de o espagueti negro pero iso veo despois. Sí, eso veo despois, eso xa foi... Eso é novel cuisine. O intercot, e o lacó. Cal era o teu? Espaguetis de toda a vida. Os espaguetis con sepia? Sí. Pero é que esos hai nos agora, pero antes non nos había, Eu desde que son pequeno hai nos. Sí.
Eu os pementos do piquillo recheos de bacalao, creo que é o meu prato estrella, que os boto de menos, porque agora xa non os fan. Eu provei aquí no 16 por primeira vez na miña vida a corvina. Non a coñecía e un día dixemos uso isto. Bueno, vamos lá. É verdade, o peixe, os famosos peixes á plancha do Alfredo. Non sei se vos lembrades que un día, co uso incorporado á nosa mesa, preparei un plato. Trouxen preparado de Ourense o bacallau con noces. Aquel día cambiamos de mesa. Nos sentamos ali porque se sentou tamén Suso con nos a xantar. Trouxen o de Ourense preparado, aquí solo quentei no forno. Cando quitaron da carta o mousse de chocolate, que era como un casoliño así de barro, era mousse, tiña creo que cachiños de castaña, e por riba poñíanlle o chocolate quente, tens que acordar deso. Sí. Hai 15 anos comían... Home, saltaban os ollos así, ó velo. Que non me saquen nunca, por favor, da carta o polvo este á grella, por favor. Sí. A mí sacaronme o que me encantaba, que sacaron o repolo con langostinos. O pulpo á grella e o rabo de toro. O rabo de toro. O rabo de toro me gustaba. Carne o caldeiro, que por certo, Non hai agora. Bueno, agora non, pero hubo durante moitos anos era un dos pratos característicos. O polvo a brasa. Que por certo, non hai en moitos sitios en Santiago carne o caldeiro. E veña pulpo, e veña carne ao caldeiro, que parece que non había outra cousa. Sí. É aquí houve seguramente para Moito, sí. Aquí se cociñou, igual que se cociña na cociña de aí abaixo, ceceronse pactos políticos. A mí constame que daqui saíron grandes cousas para este país. Unha vez no piso de arriba había unha comida importante nun momento crucial que foi a ola dos incendios aquela que houbera no ano 2006, non? Entón, había na planta de arriba, estaban xantando ali, pois, unhas persoas importantes, xunto co conselleiro de Medio Rural daquela, non? Creo que era Alfredo Suárez Canal. E entón, claro, para tomar nota de quen son os que están, fixemos así o truco de coller a cativa, soltar a nena. A neniña, vaite por aí, escaleras arriba, vai, cólate ali arriba e tal, e nos correndo detrás. Ai, esta rapaza, por onde se anda a meter? Por onde se anda a meter? Entón, claro, tomamos nota enseguida de todos os que estaban por ali e tal. Bueno. O que non sei é onde estabas o día de Mark Wilman, o da cando 16 saleu no Times, portada do Times. Non estábamos. No. Era un día pola noite. Eu recordo do artículo ese que fora... Eu acordome a atender unha mesa. Era bastante... Acordome a atender unha mesa. Sí. Que viñera alguén local, que viñera varias veces, un que falaba moito inglés, que era o tío ese, e outro así que falaba medio. E unha vez que pagaron, alá me dixo que era un tío así moi importante, do New York Times, non sei que, e se podía decir yo ao jefe, non sei se estaba Suso ou non, pero sei que estaba Zalo, sei que fun anda Zalo á cociña, dixen yo a Zalo, dime Zalo, que quere que o invites? Que é un destos novos así. Dos Michelin, ou que? Digo yo, pensei, o que pasa é que xa pagou. Que é un influencer. Aquí nada, Cando saleu a noticia no New York Times, se vos acordar, eu botei máis a cabeza, dixo, aí veñe. Non, dixen, isto xa non vamos a poder entrar aquí, vamos unha temporada, porque coa xente que vai a vir, e sempre houve hueco para nós aquí e tal. Tiñamos un gran descoñecemento do que era a cultura galega nese momento, é dicir, viñas de la aldea, o del cole, o de tal, e non te enterabas dun montón de cousas, e chegabas aquí e había cousas que realmente descoñecías e que, joder, que che chamaban a atención, che gustaban, e decías, ostras, mira que chulo, é dicir, e eso sí que creo que o gusanillo ese que ao final acabamos collendo un pouco todos, foi inculcado aquí. Este era un templo de cultura. Eu me acordo de escoitar, estar nunha mesa, escoitar ao lado, falar do escritor non sei que e tal, outro falando de arte, outro de
Se apreciame No, que son, sobre todo... Músicos pasaron, e o Xía Son tamén era momentos, músico. a ver, O Xía oficio, sabíamos por aí. xente da cultura en xeral. Veo Carliños Brown co seu séquito ali a tomar rumba, festa, música. A Marquesa, cantas veces non temos estado aquí o da Casa das Crechas. Claro. É que vas marchar ti, eu non pome outra. Cando vi a señora Dulce Pontes alá na esquina a cantar, sabes, en directo, Uxía cantidad de veces, Zambuxo, é dicir, cantando aquí, facendo casi foliadas, non? Que nos juntamos na mesa, xentes de diferentes circunstancias, diferentes situacións, estaba feliz, estaba cantando. Unha das voces xenlleiras da cultura galega, estaba aí na nosa mesa, de forma espontánea, que se puxo a cantar. Pois eso, o 16, eu creo que resume perfectamente o que é o 16. Bueno, en Almacén tamén dormiu Boris Izaguirre, o sea que... Ah, sí? Sí, me acordo. Unha mediodía, un servicio normal e corriente. Que iba calzado? No, viña cansado de viaxe, se ve que non sei que viaxe traería, pero traía un viaxe longo, a comida, claro, viña uns cuantos. Entón, en canto saiu o primeiro prato, dixolle ao primeiro camarero que dixo: "Tens algún sitio por onde me pode deitar a descansar?" Entras no almacén, e velo con dúas sillas pegadas, así medio arreconchado. Que fuerte. E ven unha persoa por detrás e me abraza e cántame os parabéns. Entón, eu xe casi non me podía dar a volta, porque estaba así tan abrazada en isto que fago así. Ana Moura. Bueno. Antes estaban falando de que aquí como que todo o mundo convive, non? Como pois artistas, políticos, xente que veu xente moi importante e tal. Pero non todo o mundo lle deixaron pasar. Tú sabes que é Luis Miguel, o cantante. Que lle fixeron unha serie fai pouco, pois Luis Miguel, pero de verdad, pasou por diante da porta coa súa limusina despois dun concerto que fixo aquí en Sar, penso, no Pazo de Congresos, e preguntou se había sitio, e dixeronlle que non, que estaba todo cheo. O sea, para Luis Miguel non había sitio. E esa historia sempre me pareceu espectacular, xusto dicindo a Luis Miguel que non, que estaba todo completo. O sea, que non todo o mundo ten cabida aquí. Moi poucas noites acabaron ou foron mal se empezaron aquí. Moi poucas, o sea que moi poucas. O 16 limpa por dentro e por fora. Totalmente. Se Susiño xa che teño dito que non é bonito e andas mangañar. Chora agora, se Susiño chora, que eu me vou agora para non voltar. Chora agora, se Susiño chora, que eu me vou agora para non voltar. Se Susiño xa che teño dito que non é bonito e andas mangañar. Se Susiño xa che teño dito que non é bonito e andas mangañar. Chora agora, se Susiño chora, que eu me vou agora para non voltar. Chora agora, se Susiño chora, que